Pepino. Vamos a chamar outra vez, mas ven a Caio con un anel. O dedo vamos a chamar a nosa compañeira Sofía para que nos bote unha man tamén para tocar esta peza. Para ela, é o título do noso anterior disco, unha peza que fala dun lugar que vos aquí de Melide coñecedes moi ben. É un lugar aquí na entrada do vosso lugar, do vosso povo. Ese lugar é a Codeseiga, a peza chamase Festa na Codeseiga.